Señor Villoslada, a ver, estou de acordo con vostede, non? É dicir, o gasto é unha opción política, cada un gasta no que lle parece que ten que gastar en base a unha vontade política e, di vostede, salvo os orzamentos comprometidos, o resto se poden mudar. Ben, pero eu lle dixen antes que me explicara por que vostede, casi todos eses programas dos que me falou, porque me puxe un exemplo, pero eu vou poñer ahora moitos exemplos de programas que vostedes propoñen nas súas enmendas que son con cargo a programa SPI, que son gastos comprometidos. Ou que quere que non paguemos os edificios judiciais que están feitos? Non quere que paguemos o SPI do edificio judicial de Santiago ou de Ourense? Claro, é que esas infraestructuras xa se fixeron. Ese gasto está comprometido. Haberá que pagalo. Claro, pero que vostede con cargo, reducindo o SPI, 100.000 euros, reduce 100.000 euros do plan de infraestructuras judiciais para un programa de fomento de medidas de corresponsabilidade. Teríamos que decir que ese programa non o podemos poñer porque son cartos comprometidos. Reduce 100.000 euros do plan de infraestructuras judiciais para un programa de fomento da conciliación, exactamente igual. Reduce 90.000 euros do SPI para axudas ás familias monoparentais. Reduce 200.000 euros de SPI para un programa a promoción de igualdade. Reduce 250.000 euros de SPI para a promoción de emprego e autoemprego femenino. Reduce 70.000 euros de SPI para financiar programas de fomento do asociacionismo. Reduce 50.000 euros de SPI para un programa de información e sensibilización sobre violencia de xénero. Podíamos seguir así. Vostede sacou todo de SPI para todos eses programas. É dicir, esa correlación que vostede me pide de que quitemos dun programa para outro, o Partido Popular na súa emenda o fixo. Pero vostedes quitan de SPI para facer programas novos. Non. Entón, sexa coherente co discurso que acaba de ter, elimine outros programas que para vostedes, por vontade política, non sexan prioritarios e faga outros que, coa súa vontade política e coa súa ideoloxía política, lle parezcan máis prioritarios que os do Partido Popular. Porque, senón, estamos facendo trampas, señor Villoslada.